En los deportes moi boas novas porque o Obradoiro é xa colíder da Liga Endesa, Carlos. Si, van 3 xornadas e segue no seu soño. Bluesens lidera a Liga xunto co Madrid, o Valencia e os Estudiantes. Poucos podían imaginar un comezo de Liga tambo. O Bluesens Monbús logrou a súa terceira vitoria da temporada. Foi con moitísimo sufrimento. O cadro de Moncho Fernández estivo liderado por un fantástico Oriol que con 36 anos fixo 31 de valoración. O Obradoiro pasou apertos, pero ao cabo pode seguir presumindo de contar os seus partidos por vitorias. Quedaban 13 segundos e Bluesens Monbús gañaba por 3. Canarias necesitaba na última posesión unha tripla para empatar. Ricciotti lanzou a primeira, Guillén a segunda e case sobre a bucina Uriz a terceira. Obradoiro topaba coa sorte que lle faltou no resto do partido. Contento sobre todo porque ao final é unha vitoria que é moi importante para nós, pero como diste, bueno, pois o día que non tes acerto, si gañas tamén, eso é moito. Foi un triunfo de sufrimento e así foi porque o acerto esquivou a Obradoiro e deu llaman a Canarias. Ricciotti ilustra o comentario. Bluesens chegou a acumular un de 12 desde 6.75 mediada a primeira parte. No desatino mantivéronnos na loita a consistencia de Oriol. Os seus 36 anos asinou 20 puntos e 6 rebotes para 31 de valoración e as aparicións sempre impactantes de Alberto Corbacho. No treito final co partido no aire, Bluesens engadiu a Corbacho e a Oriol a mellor versión da súa defensa e buscou a Kendall. Canarias cedeu e nin a derradeira xogada lles deu para forzar a prórroga. 3 partidos, 3 triunfos para Obradoiro. Sí, eso es muy importante, eso el ánimo colectivo es muy bueno. Desde o liderado da Liga Endesa, mirada agora cara a Valencia, para o vindeiro domingo para Oriol, Corbacho, Kendall e para a Televisión de Galicia.